Moi boas, que tal? E moi benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade. Como cada semana levaremos ata as súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola. Así que xa saben, póñanse cómodos que comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Coa volta do bo tempo é o mellor momento para realizar as tarefas de preparación do viñedo para iniciar o seu ciclo vital. Hoxe falamos destas tarefas co técnico de campo, Suso Paz. O viñedo nesta época está en parada vegetativa, estamos hasta a brotación que se generará a finales de marzo, principios de abril, pois a tarea que estamos realizando é abonados e fundamentalmente as podas. Estamos en esa fase, casi todo Rías Baixas está en esa fase. Todo este mes e incluso mediados do mes que ven, pois haberá xente que ainda estará podando. Mentes que a viña non brote, pois podemos estar podando sin problema ningún. Si que en parcelas pequenas algúns se remataron, están cos abonados, que tamén se fan nesta época, polo tanto, son tareas propias desta época de inverno. Aproveitando agora nas podas, que nos vamos encontrando, sobre todo o que falamos sempre de enfermedades da madeira e tal, pois retirar esas plantas, fijarse que non queden varas enfermas que poidan contaminar na próxima brotación, o sea, é o que se hai que fijar. Procurar deixar as yemas que corresponda para ter unha produción adecuada, 70.000 yemas por hectárea, é o que está recomendado, para poder sacar adiante pois, unha produción digna e poder defender un pouco o viñedo. Non? E nada máis, non hai en este momento o que hai que facer. Ben é certo que con estas temperaturas altas pois tamén non son adecuadas para este mes en que estamos, non? E iso pode que agote un poquinho as plantas. De feito, nos cortes que estamos realizando por verse como xa hai agua, está subindo un pouquiño, o sea, ten un pequeno choro a viña, pero bueno, eu creo que non ha de significar nada porque o frío creo que ha de volver outra vez de novo. As podas, se quere generar, sacar vigor a unha cepa, pois normalmente esa poda hai que facela no mes de outubro, como moito noviembre, cando ten folla, para evitar que as reservas pasen á planta e debiliten esa planta. Ahora mesmo non lle far nada, quero dicir que se algún quere facer unha actuación de restar vigor porque ten exceso de vigor, porque
circunstancia, pois ten que facer unha poda prematura. Despois hai outra poda que se fai tardía, pero xa cando realmente en abril, cando empeza a brotar, que se pode cortar a última yema, si pretendemos deixar 8 yemas por vara, deixar 9 e volver a cortar a última, iso que fai que retrasa a brotación. Mentres que desangra un pouquinho, entonces retrasa a brotación. Fano moita xente pensando que pode vir unha xiada, aínda, entón que fai a prolongar un pouquinho máis hacia temperaturas máis altas. As enfermedades de madeira, pois, como sempre, nos están cada vez vai a máis, a yesca, a eutipiosis, a escoriosis, que hai que estar moi atento tamén a ela, non é tan complicada como a yesca, pero sí que nos afecta aos tornos, non? A escoriosis, pois, se quedan as 3 primeiras yemas de cada vara, e iso fai que os nosos tornos, que a renovación do ano que ven, pois que non broten. Iso nos crea un problema cara ao espacio. Quer decir que despois non temos espacio para as varas, porque ao non brotar nos obliga a tirar de vara máis hacia diante, e claro, os sistemas de conducción, os emparrados teñen unhas dimensións, entonces temos que aguantarnos en esas distancias. E se os tornos non funcionan, nos escapamos e nos crea un poquinho de problemas. Sobre todo as de yesca, pois é importante telas marcadas, sobre todo para a hora de podar, desinfectar e non pasar a outra cepa con esa mínima tixeira, non? Sobre todo se non está debidamente desinfectada. Iso é o que hai que facer. Co tema da escoriosis, pois sacar a madeira afectada e sobre todo, pois, cando empeza a brotación, pois acudir con algún produto químico para poder ir eliminando e que esas varas que empezan a brotar que non collen esa enfermedade. Por eso se acude con yemas de inferiores a 1 centímetro, que cando se forman as 3 yemas evitar que polo menos a nova brotación que non colle esa enfermedade. E insistindo 2-3 anos podemos chegar a eliminala. Bueno, os residuos de poda, pois hai moita infinidade de cousas, non? Antes se poden empacar, ou xa hai máquinas empacadoras para unha gestión de queima ou unha cousa similar. Despois está o desbrozado e despois está o simplemente queimar a madeira. Está claro que o das pacas pois non é barato. Poñerse a empacar é un proceso lento e caro. O máis fácil é queimar ou incluso o desbrozar. Todo eso se pode facer sempre cando pois, queiramos un aporte de materia orgánica ao suelo e as vides non teñan enfermedades para que nos poida contaminar despois. O sea, se é unha vide sana e non fai falta materia orgánica, pois se pode desbrozar perfectamente. Se non se queiman e se non se panca para unha gestión de poder vendelas, para calefacción, o sea, que é un tema pois, que ao mellor ainda había que darlle unhas voltas para poder gestionar toda esta biomasa que desperdiciamos cada ano, pois que de algún xeito podíamos gestionar. Había que mirar a nivel máis de comarca, mirar como poder generar enerxía ou algo que se pudera aproveitar as vides. No suelo, pois claro que estamos a tempo, de feito aquí xa se botou cal en esta parcela, se o cal botas agora, máis pa diante pois se botarán fósforo, potasa, bueno, antes da brotación. Un pouquiño, porque se a botamos ahora mismo, ainda poden vir chuvias que poden lavar certos nutrientes, por lo tanto, se espera un pouquiño máis a que a viña vai a asimilar ese produto. Pero, bueno, sí que a nivel de materia orgánica ou encalados, sí que xa deben de botarse agora. A parte que tampouco se deben de mezclar, por exemplo, o cal co fósforo, non? Que senón fai unha combinación de fosfato cálcico e ese despois é insoluble. O cual hai que distanciar, se queremos botar fósforo máis tarde, aproveitar agora botar o cal. O importante non é que unha viña se empape, sempre que non haixa escorrentías, pois non sale da parcela moitas veces, non? Pero si onde hai ladeiras e todo eso sí que pode lavar. De feito, hai certos produtos que se lavan máis que outros. Outros, por exemplo, os nitratos, pois son máis solubles en agua, entonces se poden marchar primeiro. A materia orgánica, pois se pode quedar máis. O cual, bueno, eu creo que, aínda que chove, nos aquí xa hai un tanto por cen, que sempre se pode perder, e, bueno, en raíz a eso, por eso se fan analíticas cada ano, para realmente verificar o que houve de consumo de cepa e o que se marchou por lavado.
para volver a repoñer, eso, bueno, xa estamos contando máis ou menos co que se pode perder. Aproveitando este bo tempo de novo outra vez, pois que a xente vai rematando as podas e as parreas, para xa empezar, pois se ten que plantar as cepas e arrancar as cepas enfermas, pois tamén estamos en boa época para empezar a plantar. Despois máis pa diante igual as temperaturas poden subir e, bueno, xa hai que andar a regar un poquinho máis a planta. O sea que ir acabando as tareas para poder replantar, se houbera que facer unha finca, pois é unha época estupenda agora este mes. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A denominación de orixe Rías Baixas sitúase como quinta de O de toda España en presenza mediática, uns datos que non son froito do azar. Falamos desta cuestión con Eva Mínguez do Consello Regulador. A denominación de orixe Rías Baixas sitúase como a quinta de toda España en canto a presenza mediática. Segundo un informe da consultora Castrogaliana, durante o 2016 as informacións relativas ao Consello Regulador e a adegas e marcas de Rías Baixas representaron un 6% do conxunto. Nosotros satisfechos, contentos, creemos que es una buena posición para el conjunto de las dimensiones de origen españolas. Un quinto puesto yo creo que es más que reconocible y estamos contentos. La verdad es que sí, se ha trabajado. Nosotros trabajamos un montón los medios de comunicación, hacemos muchas actividades con la finalidad también después de comunicarlas, etcétera, y para eso nos valemos de vosotros, de los medios. Entonces, bueno, creo que es una buena posición. Y bueno, y seguiremos trabajando en ello. Por diante de Rías Baixas só están as denominacións de Rioja Calificada, Ribera del Duero, Cava e Jerez, todas de maior tamaño e con máis anos de historia que a galega. Que estés ahí entre las 5 primeras de todas las dimensiones de origen que hay y conservadores que hay en España, creo que es importante, o sea, teniendo en cuenta que la primera es Rioja, Ribera del Duero, Cava, Jerez, y después nosotros y nuestro tamaño, y que estamos aquí, una esquina de España, etcétera, creo que tienen la importancia que tienen que tener, y para nosotros es mucha, porque al final tienes que dar eco, o sea, tienes que darte a conocer, y para eso hay que valerse de los medios de comunicación, con lo cual cuanto más aparezcas en prensa y más figuras, más te pueden llegar. Y yo creo que con la cifra de una audiencia acumulada de 200 millones de lectores é satisfactorio. O estudo destaca ademais que durante o ano pasado vendéronse en España 40 millóns de exemplares de diarios ou revistas con novas da DO, as súas adegas e os seus caldos. Pero estes datos non son froito do azar. Dende o Consello Regulador organizanse numerosas actividades promocionais que sempre van acompañadas dunha estreita relación cos medios de comunicación. Primero la propia actividad que se genera desde el Consejo Regulador y las bodegas. O sea, primero tienes que hacer actividades, etcétera, para generar noticia, y a partir de ahí trabajarlo y comunicarlo con los medios para que se tenga la difusión adecuada. Independientemente de eso, tratamos de tener buena relación con lo que es la prensa en general. Siempre que hacemos actividades lo que es fuera de Galicia, pues tratamos también de conocer un poco a los medios, ponerles cara a los periodistas, etcétera. Y bueno, los de Galicia también siempre hacemos encuentros tanto a nivel provincia de Pontevedra como regional. Y creemos que es prioritario, y después lógicamente una buena comunicación, buen intercambio de información y tratar de hacer las cosas bien. De feito, as actividades promocionais do Consello Regulador chegaron o ano pasado a máis de 7.000 profesionais do sector. Foron un total de 110 accións, nas que participaron 260 marcas de 93 adegas de Rías Baixas, unha estrategia que manterán ampliando a súa presenza a novos mercados. A nivel promoción vamos a seguir trabajando lo que es mercado local, regional, nacional y por supuesto mercado internacional.
Para eso pues serán todo tipo de actividades genéricas, actividades genérico-marquistas en las que participan las bodegas y bueno, pues consolidando aquellos mercados en los que ya tenemos un cierto posicionamiento y después pues tratando siempre todos los años de meter algún mercado nuevo dentro de nuestra planificación de actividades, bueno, pues para ir trabajándolo poco a poco y, como se diría, pues ir sembrando para recoger en un futuro. Este 2017 arrinca coa forza coa que rematou o 2016. Na axenda do Consello Regulador xa hai citas marcadas en vermello. No mes de marzo, Estados Unidos terá unha presenza fundamental. A denominación de orixe celebrará 3 tastemakers en San Francisco, Washington e Miami e xa prepara unha misión inversa. Un evento en Gijón ou a súa participación na Feira Alemá de Provine son outras das citas. Independentemente de que tú comuniques pues datos económicos de la denominación, también lógicamente comunicas todas las actividades promocionales que tú vas haciendo, que al final se genera noticia, ¿no?, dentro del propio sector. Y bueno, en este sentido, pues ahora en breve vamos a estar en Gijón, que hacemos un showroom en el que estarán 25 bodegas con nosotros. Vamos a estar en la feria Provine de Alemania, en Düsseldorf, con un túnel del vino en el que tenemos pues 115 marcas participantes, después hay 16 bodegas coexpositoras y después bodegas que van pues con su propio stand dentro de lo que es el pabellón español, con lo cual vamos a tener una buena representación y Provine es el escaparate de los vinos, yo creo que a nivel Europa y mundial, o sea, es que es la feria, ¿no? Pero dende o Consello Regulador recoñecen que este éxito non sería posible sen o traballo das adegas. As de Rías Baixas caracterízanse pola súa proactividade, participando e respaldando as propostas que axudan a facer a DO máis visible. Muy positiva. La verdad es que nosotros estamos encantados porque las bodegas de Rías Baixas son súper proactivas, son muy participativas en todas las actividades que se organizan desde el Consejo Regulador y la verdad eso da mucho empaque, ¿no? Cada vez que hacemos una actividad y tenemos bodegas que participan, que se desplazan con nosotros, etcétera, yo creo que al final conseguimos generar movimiento, conseguimos generar noticia y cuantos más seamos, más grandes vamos a ser. O sea, con lo cual, pues yo creo que en ese sentido solo tengo palabras de agradecimiento a las bodegas. Cambados xa ten o himno como Cidade Europea do Viño 2017. Tras 3 horas de deliberación, o xurado escolleu a composición gañadora das 7 presentadas, unha obra do músico Xosé Carlos Serán, xerente da banda de música de Santiago de Compostela. Estilo himno, unha música que engancha, con uns ritmos tradicionales, non, galegos, e que eu creo que cando a interprete a banda de música de Castrelo cunha coral con esa poesía, con ese poema de Ramón Cabanillas, eu creo que vai a gustar, creo que vai a sorprender. O edil de Enoturismo e membro do xurado destacou o alto nivel de todas as candidatas, pero apuntou que a peza gañadora era a que máis axustaba o que buscaban dende o comezo. Estaban enfocadas esas bases para que a composición pois fora acorde e encaixara ben coa música dunha banda e coro, pero hubo outras composicións que, bueno, que non foron as gañadoras, pero que estaban brillantes, non? E que tiñan, pois eso, unhas melodías e unhas, de feito, algúns gravaron unha versións para voz e piano e había voces realmente increíbles. Agora haberá que agardar o vindeiro 25 de marzo, cando se celebra a gran gala para coñecer como vai soar a Cidade Europea do Viño cambadesa, unha cita clave para o Concello. É fundamental que poidamos empezar ben, o ano e o Concello de Cambados vai facer un esforzo importante nesta gala. Aquí será unha gala na que vamos a ter música tradicional, música galega, poñer en valor que é a cultura musical da nosa terra, e queremos facer unha gala tamén, gala espectáculo, musical e espectáculo, e bueno, como decía, é moi importante empezar ben, se empezamos ben temos unha ventaxa. A intención do goberno local é que se celebre en Fefiñáns, sempre cando o tempo o permita. Está previsto que a gala asistan delegacións de diferentes países, como Italia e Francia. Aquí vai haber pois delegacións de outros países e agora estamos cos últimos detalles e esperamos que a próxima semana xa poidamos anunciar o cartel da gala, pero bueno, xa vai todo a bo ritmo
e bueno, temos a ubicación que nos gustaría que fose na Praza de Fefiñáns, bueno, esa é a nosa opción A, e todo dependerá do tempo, se nos acompaña, se non, pois tendremos que irnos a outras ubicacións, pero bueno, eu creo que ao gallá que ese día pois teñamos un bo fin de semana, e a Praza de Fefiñáns pois é unha zona emblemática e é unha zona que, bueno, pois a todos os visitantes é o punto neurálxico, non, de Cambados. Aínda que os esforzos da organización cambadesa céntranse na gala do 25 de marzo, tamén están a avanzar noutras das actividades que compoñen a programación. Un destes produtos é o Enobús, proposta que, segundo a Val, xa teñen moi avanzada. E xa temos incluso o ticket, o custo que vai a ser 10 euros, xa o temos determinado, é un precio, bueno, que consideramos que pode ser atractivo, porque vai a incluir o que é a visita á adega, mas tamén inclúe unha actividade, en total van a ser 2 horas e media, e esa visita á adega tamén incluye pois a cata de 2 viños. Eu creo que é un produto que pode tamén visibilizar máis as adegas, e é un produto tamén que se lle ofrece ao visitante ou turista, un produto fácil, un produto accesible, e iso, pois, eu creo que, bueno, vai a ter éxito. O proxecto engloba as adegas cambadesas e funcionará os meses de xullo e agosto. Abonou, señor cura, abonei meu Ramón. Caleu seu milagro. Abonei con Fertimón, abonei con Fertimón, abonei con Fertimón. Caleu seu milagro. Abonei con Fertimón. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Continuamos repasando a actualidade do sector. O Albariño Pazo Baión distinguido como mellor viño branco español do ano 2016 segundo os premios Berema. Estes galardóns entréganse a través dos votos dos amantes do mundo do viño e a gastronomía, formando unha comunidade con máis de 43.800 usuarios rexistrados. Deste xeito recoñecen a calidade deste caldo, caracterizado polas singularidades da finca e pola súa crianza sobre elías, e destacando a súa frescura, persistencia e intensidade aromática. Na 16ª edición dos premios votaron máis de 7.000 persoas. Santiago de Compostela acolleu a presentación dos premios Martín Kodax da Música. A cita xa cumpre a súa 4ª edición e incorpora unha novidade. Non poderán volver presentarse proxectos que gañaran en anos anteriores, unha medida coa que buscan dar a oportunidade de visibilización a outros proxectos. Tamén se modificará o sistema de votación para incluir unha segunda fase na que o xurado estará integrado por profesionais do sector musical. O que non muda é o número de categorías, mantendo as 16 de anos anteriores. Ademais, seguirán entregándose os 3 organistrum e un honorífico. Os interesados en participar poderán presentar os seus proxectos ata o 5 de marzo. A gala de entrega será o 3 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra. Suecia aumentou máis dun 13% o seu investimento en viño español entre xaneiro e setembro de 2016, a pesar de que reduciu lixeiramente o volume importado ao subir de prezo en todas as categorías. Os caldos españois medraron un 10% en Noruega, mentres que Dinamarca reduciu máis dun 6% o volume adquirido, pero gastou algo máis. O viño escumoso español medrou a moi bo ritmo nos 3 mercados, sendo caldos cun gran valor engadido. Para o conxunto de viños, os 3 países aumentaron as súas compras durante estes 9 meses, máis en termos de valor que de volume. Italia é o principal provedor, liderando o valor das importacións en Dinamarca e Noruega. Así as cousas, Francia supera o país italiano como o que máis factura en Suecia. E coa sección das breves rematamos o programa por hoxe, pero non esquezan que volven ter unha cita coa actualidade de todo o sector aquí en Canal Rías Baixas o vindeiro xoves. Sexan felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin.
con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.